Más cosillas, más entrevistas. Hola nuevamente a todos nuestros seguidores, a todos nuestros oyentes que están ahí en la 97.7, radiolidersantiago.com. Tengo una guía nueva y me alegra mucho. Hay mucho trabajo detrás de cada una de estas guías. La guía 20x20 es una de las guías que dinamizan el comercio, que hablan de nuestra comunidad desde diferentes frentes, muchas veces en primera persona, casi siempre en primera persona. 20x20, Camiño Fisterra Muxía 2025. A su paso también por diferentes concellos, entre ellos el de Ames. Ayer, en estos días, el concello de Ames sacaba precisamente una publicación donde hablaba y aplaudía esta guía. Su responsable, la de esta y otras guías de 20x20 que seguramente ya han pasado en lectura por muchos de nuestros oyentes, es Mónica Seoane. Bienvenida, Mónica, ¿qué tal estás? Hola, Álvaro, ¿qué tal? Bienvenida a este estudio nuevamente. Otra vez, tercera. ¿Tercera ya? Creo que sí. Tercera, bueno. Creo que sí. 20x20 Camiño Fisterra Muxía 2025. ¿Qué hay aquí dentro? 20 personas que nos cuentan 20 maravillas que nos podemos encontrar a lo largo de los 10 concellos por los que pasa el Camiño Fisterra Muxía. Sintetizado. Ahí está. A ver, son 20 maravillas que... Sí, porque... Escogidas, como digo yo, en primera persona por 20 personas, de ahí lo de 20 20 por 20. personas, a ver, no te puedo... Te puedo decir lo que podría ser cada uno de ellos, pero bueno, al final son personas, que es lo más importante. O sea... personas de allí. Por ejemplo, está Inés Suárez, que es integrante de Asmayanas. Voy a pasar así rápidamente. Está Rafa Mouzo, profesor de inglés que está jubilado a día de hoy. Corcubión. Vico y Beixo. Sí. Supongo será, ¿no? Que son socios de Soyes Falta Falar, un club de cans de familia. De Compostela, ¿no? De Compostela, mira, Sí. mira. Que recomendan a senda do Sarela, ¿no? Sí. A ver, non mos seis todos de memoria, porque, contamos para a redacción contamos coa colaboración de Silvia Viqueira. Sí. Pero, eu coordinando todos os textos, máis ou menos todos os controlo. Pero sí, é certo que, dixen personas, perdón, Compostela a excepción é iso, que contamos con cans e cadeliña, unha cadeliña, creo que. E sí, pero, sobre todo porque están, a título personal, porque, as recomendacións son feitas por, xente que controla, xente ou cans, claro, que controlan o territorio, que saben do que están falando. É un pouco, xa sabes que é un pouco a premisa de 20x20. 20x20, para aqueles que non a coñezan aínda, a filosofía é iso, non? Sí. Que sexan as persoas as que falen do noso territorio en diferentes ámbitos. Hai guías que se fixeron. Contame algunha das que están no pasado. Estamos en castelán e galego. Saltamos, falamos, temos dúas linguas maravillosas para conxugar. Ahora toca galego, veña. Vale. Que guías hai por aí? Hai Santiago de Compostela, empezamos, Santiago obviamente, alrededores, a orixe foi Compostela. Chiruca... Sí. A ver, sí, que fixemos, camiños levamos xa, fixemos un do camiño xeral, sí, en toda Galicia, fixemos camiño inglés, fixemos con Chiruca camiño francés, tamén. Agora temos o camiño Fisterra Muxía, Sí. A ver, outros camiños que andan por aí, pero non se pode falar deles aínda. Vale. Pero, a ver, outros destinos, Costa da Morte, xo Parque Ortegal... me metes nun embolado. Levamos 15 guías, 15 é dicir, guías. non me sei todas. Esta é a 15? Sí. Esta xusto é a 15. La niña bonita, sí es. 15 guías. Que difusión teñen estas guías? Porque Mira, están onde teñen que estar. A ver, en principio, 20x20 está concebida con un número concreto de 10.000 exemplares. Esa era a idea. Que pasa? Que obviamente hai diferencias. Neste caso, esta é unha guía a carta. Que é unha guía a carta? Contratada por unha asociación, neste caso, vale? Entonces, eles son os que un pouco marcan a pauta. Eles me dicen, mira, queremos chegar a este territorio, entonces consideramos que o mellor 10.000 exemplares é demasiado. Entonces, neste caso, acotamos a 6.000 exemplares, vale? Que están distribuídos, neses 10 concellos, de tal xeito que cada concello leva 200 exemplares e despois o resto están en 40 establecementos hoteleiros. Todos os albergues tamén, é dicir, hai bastante distribución. E aparte contamos tamén, que non sei se o biches... Podes amosalo aí nesa cámara, é un QR. Aí estás. Código QR, non sei se se ve, dende aquí se pode aproveitade directamente
escanear e se pode descargar. De todos os xeitos, estes días se vai a subir a nosa páxina web. Todas as guías 20x20 están... Teñen edición digital, non? Sí, todas son descargables gratuitamente da nosa... E tamén incluso estes días o Concello de Ames tamén na súa propia páxina web a ten. Bueno, estes días a verdade é que está, como o Concello de Ames, como ben dicías, como fomos a visitalos, bueno, de feito é que a distribución a estamos facendo de xeito personalizado, concello por concello, estamos intentando facelo con cada alcalde ou alcaldesa. Entonces, bueno, están intentando darlle tamén eles difusión. Os 10. Claro, é un camiño que non chega a Santiago. Chega a Santiago, pero sai de Santiago. Sai de Santiago. E vai por Ames, É o revés, Negreira, claro. Santa Comba, Mazaricos, Dumbría, Muxía, Cee, Corcubrión e Fisterra. Efectivamente. É un camiño bastante... Claro, é o revés, é que é o peculiar, ¿no? Claro, que sales de Santiago e vas percorrendo toda a chegar ata o final, ¿no? Que pode ser, bueno, Fisterra ou Muxía ou facelo facer as dúas cousas, non? Porque ti podes chegar a Fisterra e rematar en Muxía ou podes ir a Muxía e rematar en Fisterra. A ver... Que moldeable, vamos, é un camiño... Efectivamente. Non é ríxido, vamos. A ver, a min como rollo sentimental me mola polo Finisterrae, non? E claro, dices, bueno, pois remato na fin da terra, non? Pero, claro, tamén Muxía ali no Santuario da Barca, eso é brutal, non? A ver, me parece unha preciosidade rematar no mar. Eles como emblema creo que non sei se me erro, pero creo que a súa emblema é o camiño que remata no mar e me parece unha preciosidade tamén. É que é un camiño que se presentaba tamén no marco de Fitur, e que se quere dar pulo, e que é un camiño de peregrinaxe, pero é un camiño de sendeirismo, é un camiño de contacto coa natureza, é un camiño para un foráneo, pero é un camiño tamén para os propios veciños destes concellos e de outros puntos de Galicia. É un camiño que admite a peregrinaxe, os outros camiños tamén, os máis tradicionais, pero que é un camiño de contacto co noso. Hai moita xente galega facendo este camiño. Eu coñezo moita xente galega. Eso mesmo. Que fai... Quizás igual non fixo o camiño francés ou o portugués, pero sí que fixo este. Sí, curiosamente... É que? Pois non sei, a ver, obviamente supoño, a ver, os dous camiños que percorre a provincia íntegramente a provincia da Coruña, que son o camiño inglés e o camiño camiño Fisterra-Muxía, a ver, obviamente xa pola durabilidade, bueno, polos kilómetros que ten e a barca e as etapas. Non o sei de memoria. No, sabes que pasa? Porque ten que ter aí unha cifra importantiña, Sí, pero quero decir que as etapas salvo son que, cómodas. claro, e son poucas, salvo que non estamos falando dun camiño francés, non estamos falando dunha vía da Plata, salvo que ou desde Ponferrada que o Cebreiro que faz un camiño francés, enténdeme. Aquí estamos falando do que é na provincia, entonces se acota en número de etapas, salvo que tío que irás alargar a facelo en plan un camiño slow, en plan super, sabes, tranqui, eu creo que en 5 etapas creo que se pode facer tranquilamente. O paseo fluvial do río Barcala. Non quero desmembrar. Non desmembras nada, pero... A cascada de Castriz. A ver, que Ponte Maceira. Bueno, é que... A ver, Álvaro, é que hai sitios que non coñecemos nin nós. É que eu mesma a pedra cabalgada do Brazal é que non a controlo. Claro, tú facendo a guía, estás descubrindo... Claro, a ver, xa te digo que como foi Silvia Viqueira ahora, a mí me caía a cara de vergonza. Cando eu miro, a ver, o Pazo do Cotón, estuve en estos días por Negreira, e a ver, é unha pena porque este pazo é privado, non se pode entrar, pero xa solamente pasear, sabes, por esta zona, hai moita xente de aquí, volvemos ao de sempre, que non coñecemos o noso. A ver, que está moi ben salir. Bueno, a ver, esta un guiño... Isto vamos dando, que para facer, isto é guía práctica útil, que ir recoñecendo, e despois hai un apartado onde pon etapa, día, desde ata, kilómetros, pasos, tempo invertido, climatoloxía, como te sentiches, que nunca vas a esquecer desa etapa. Que me parece, pois francamente, boa idea, porque moitas veces captamos todo co móvil, con fotos, pero aquí queda realmente a impresión escrita, que penso que vai moito máis alá das fotos que podamos sacar, non? E da vivencia persoal, vamos. Pero había que traer un peregrino, a ver se está disposto a cargar con isto.
Non pesa, non pesa. A ver, ti como sabes que xa viñemos noutra ocasión coa de Chiruca, así que non leva nin o alambrillo este que temos alambriño, aquí. efectivamente. Pero sí que é certo que a mí me gusta facer un guiño porque os peregrinos de verdade sí que lle gusta levar sempre un caderno para anotacións e tal. E dixe, mira, por que non darlle o seu espacio a eles? Igual que tamén facemos unha especie de páxina con guía práctica do que aquí, mira onde estás, topar, porque claro. moitas veces pasas por un sitio e non sabes siquiera onde se ubica no mapa, non? Entonces, por que non decirlle, mira, estás nunha población, bueno, lle pasa por tamén o QR para que saiba un pouco onde está. Si volves por aquí, non te perdas, pois, por exemplo, en C, as festas da Xunqueira, que son en agosto. Canta xente vive aquí, non? Que deberías ver aquí a Fundación Fernando Blanco? A ver, estás facendo mellor o camiño, non vayas a ver a Fundación porque estás derrotado, non estás ti para facer turismo ou uso, non, pero cando volvas por aquí, sabes? A ver, entre outros moitos sitios, pois este estaría ben que o coñeceras, non? Que é unha boa idea e así se presentaba tamén no seu conxunto esta ruta Fisterra-Muxía que nace en Compostela e morre en Compostela. Punto de entrada e de saída, que é moi moldeable, que non é unha ruta, insisto, ríxida, que se pode descubrir. Isto é importante. Pasas polos concellos e despois algún seguramente, todos eles, pero algún te atrapa e volves. Hombre, E volves a descubrir ese concello gracias a esta ruta. Que isto ocurre moitas veces tamén. O transitar polo camiño francés e demais, descubres un rinconciño, ben polas amizades, ben polo momento, que ao final gustaríache volver. Esta ruta ten moito diso, non? Eu coñezo xente, afortunadamente nos 7 anos que levo con 20x20, bueno, como sempre, non, un periplo como todos, non, na vida. Vamos coñecendo experiencias de xente, non, gracias á nosa trayectoria profesional tamén, e que nos contan que gracias ao camiño despois descubriron lugares aos que volven, pero xa incluso non para o mellor para quedar sempre, non? Pero xa volven para estar longas temporadas, non? De feito, outro día, a vida me levou a unha xente de Mallorca que o vendeu todo alá despois de facer o camiño de sí hasta, bueno, o camiño francés e comprou unha casiña cerca de Arzúa. Boa terra. Porque, bueno, dicen que que me vas a contar que vou contar eu. E comentaban que aparte, porque isto non o podemos decir moi alto, porque sino nos van a deixar a nos sin o noso, pero que outra cousa que tamén vendeu Turismo de Galicia en Fitur, como ben sabes que, bueno, de feito foi cando presentamos esta guía ali, que Galicia se está a converter no refuxio climático natural. E que queridos ointes e queridos seguidores, presumimos de clima en Fitur. Algo que moitas veces era o San Benito de Galicia, o Cisma de Galicia, o malo do que non lle gustaba presumir a Galicia, agora converteuse en algo positivo. Alucinante. Aquí vivimos as 4 estacións do ano. E que un pode pensar, pero que locura, sigue chovendo. Pero é que este cambio que estamos vivindo, este cambio climático, este cambio de parecer, unha da... Penso que o fillo conductor de todo Fitur foi precisamente presumir do clima. A ver, unha estación dura máis que outras, creo, Bueno, é verdade. Pero hasta iso... Pero hasta iso, É unha ventaxa, porque sí que é certo que o que me comentaba esta xente, non quero alongar isto, pero sí que agora que tocamos o tema, me comentaban que, claro, que os veráns ahora mismo, e, bueno, comprobamos cando viaxamos tamén, en agosto, por aí, non? Que xa se está facendo insoportable. E entonces, pois, mira... Como refuxio climático, esta xente de Mallorca. Arzúa. Destino verde. Tamén moi recomendable. Así que, bueno, en fin, nada. Nos querendo marchar, escapar da choiva, e resulta que outros viñendo a... Mira a Semana Santa, que estivo pasada por agua. Bueno, a Semana Santa estivo vamos a cambiar con moita de tema. Ringleiras, 3.000 e pico nun só día peregrinos, aqueles que van a Compostela, máis os que non. A verdade é que seguimos estando de moda o seu conxunto Galicia, tamén Santiago, e tamén todos estes concellos, totalmente, bueno, de cara ao fin da terra. Bueno, Costa da Morte, imagínate, o sea, todos que chegan ata ali, decir todos, bueno. E despois está claro toda a industria que se conforma ao redor de calquera ruta, non?
tanto, tamén establecementos hoteleiros e tanto, que estamos comprobando, aparte que están resurdindo gracias a, bueno, que se non chega a ser tamén por algún camiño, non xurdirían algúns destes establecementos tamén, non? E, bueno, e aparte me gusta este camiño porque tamén en ese aspecto está sendo moi coidado, Sabes que non se están vendo non ten flechas amarelas? Algo se dixo aí, sí. Estou pensando onde si vin algún mojón, non sei. Sí, algún en Dumbría, flechas amarillas hai, Vale, sí. A ver, aí sí, flechas amarillas. É verdade. Pues mira, bueno, flechas, sí. Mira, están aquí. Esto era pregunta de examen, para Mónica, pero saiu airosa. Jolín, tío, que difícil. Non volvo, Non volve. Bueno, era circunstancia. Era para saber que hai ao fin e ao cabo, un destino que seguir, unhas frechas que seguir, que son moi características en diferentes rutas, e tamén esas frechas que nos levan a meternos polo bonito que ten Galicia, neste caso, por Santiago, por Ames, por Negreira, Santa Comba, Mazaricos, Dumbría, Muxía, Ceco, Urcubión, Fisterra, que teñen tanto que amosar. Isto é unha carta de presentación. Isto é o que 20 persoas din que non nos podemos perder o adentrarnos nestes concellos. Esta guía con outras 20 persoas sería totalmente distinta. Por lo tanto, temos que ir cada un de nós a facer a nosa propia guía persoal, pero isto é a carta de entrada, verdad? Que cosa máis bonita que Pero é verdade. Esta é a carta de entrada para descubrir un territorio maravilloso que nos queda aquí ao lado. Que ven despois? Podes adiantar algo? Beixo, non me fagas esta pregunta porque teño tantos frentes abertos. Incluso, esta guía nace en Galicia. Esta guía é galega. Esta guía é 20 por 20. Pero a repercusión que está tendo na nosa comunidade, no noso país, está facendo, non sei se meto a pata a dicilo, dilo. Pero que fora de Galicia tamén queren que esta guía sexa unha realidade? Pode ser, pero non, vamos a calar. No, mellor calamos. Pero o que sí é unha realidade é que vamos a seguir facendo camiño con Chiruca. Sí, tamén hai outra edición, sí. Eles apostaron, como ti ben sabes, que, bueno, xa viñemos a falar desto o ano pasado, e, bueno, presentando unha guía do camiño francés con eles, e vamos a dar continuidade este mes de setembro. Se todo vai ben, en setembro presentamos unha seguinte, e aparte non vai a ser dun camiño, vai a ser algo bastante máis, eu creo que, bueno, lle asesorei hai unha cousa un pouco máis sensiblera, sentimental, e a ver que sae dai. Non sei se metín a pata, pero bueno, creo que vai a ser chulo. Entonces, nada, volveremos a vernos. Ten esta guía que de uso moi práctico, esa guía que se bota unha ollada, que sirve tamén, pois, depois para levar na propia mochila e para ir escribindo, insisto, é unha guía moi útil, moi persoal, feita con cariño. Aquí non hai esa impersonalidade que moitas veces dan ferramentas que poderían facer como churros guías destas características, e demais. Aquí hai persoas, hai sentimento, hai eso notase, en cada unha das guías, sempre xo dixe Mónica, aquí hai traballo, moito traballo de investigación, de dar coas persoas adecuadas, de facer unha edición moi práctica, moi útil. Claro, a ver, o que veña buscando datos técnicos en plan o que dura a ruta, a complexidade tal, eso xa están as guías especializadas de xente grande, sabes, de xente que experta, que obviamente todos sabemos quen son e os que admiramos, que non veñan buscando eso. Esta outra guía complementaria. Que non ten. Aquí o que se dá valor ás persoas. Eso mesmo. Ao territorio e bueno, e a Galicia, obviamente, por riba de todo. De momento Galicia. Álvaro, ya. Non volve, Mónica, xa xe digo eu que non volve. Parabéns, de verdade, por este traballo que, como digo, se vai ir presentando, o acabas de anunciar, por os diferentes concellos dun xeito municipal, se se quere ver así. Xa o fixo Ames, con moitos parabéns, con unha crítica moi positiva desta guía, e seguramente que o resto de 9 concellos que conforman esta ruta pois vai ser o mesmo, moi aplaudida. Camiño Fisterra-Muxía, 20 por 20, atópenna pois de forma física, tamén de forma digital, e bótenlle unha ollada. Mónica, graciñas por vir.
Moitas gracias. Que vaya moi ben. Gracias. Grazas.